Curtocircuito é un festival de cinema que tende a interdisciplinaridade. O eixo do noso festival é o cinema, pero sempre tentamos programar outras disciplinas para xerar un diálogo o máis rico posible co cinema. Se fixéramos unha programación de cine con xente únicamente do cine, sería algo moi endogámico, e o cinema está composto por diferentes disciplinas. A música, a fotografía, a literatura. E que é o que imos atopar nesta edición concretamente de Curtocircuito? Volve a ser un festival de verán, un festival de rúa, mantendo os espazos interiores tamén. Nas rúas e nas prazas de Compostela imos ter a artistas, cineastas. Compostela é unha cidade que é patrimonio da humanidade e ten uns anfiteatros naturais como son a Praza da Quintana, a Praza das Praterías, uns anfiteatros que temos que aproveitar. Cando ti ofreces estes contidos na rúa, a xente vai con outra atitude, atópanse de súpeto con esas proxeccións, quedan por curiosidade e de pronto teñen unha experiencia coa que non contaban. Cando rematan, aparecenche familias de visitantes e se achegan e din que era isto, que interesante, é un festival público. E como festival público, nós temos a obriga ética de facerlle chegar este cinema ao máximo número de espectadores. O cinema e o audiovisual galego están nun momento moi significativo. Por unha banda temos un montón de novas e novos creadores facendo filmes cunhas linguaxes e cuns códigos que antes non existían. Despois temos a eses cineastas autorais, Diana Toucedo, Carla Andrade, Lois Patiño, Oliver Laxe, xente que está traballando con formatos tamén moi persoais e moi autorais e que xa teñen unha carreira establecida. O conxunto de festivais de cinema de Galicia temos a obriga de non únicamente dar visibilidade, senón facer un traballo de comunicación, ás veces pedagóxico, para contar os filmes, para contarlle a xente por que estes filmes son pertinentes, por que poden ser necesarios. Somos unha plataforma para moitos temas que hai que poñer na axenda. Os cineastas, sobre todo a xente máis nova, traballa con temas que lles tocan directamente, conflitos xeracionais, conflitos sociais, e eses filmes achegan puntos de vista ou miradas que non podemos atopar nos medios xeralistas. É o xeito de xerar un debate, de xerar pensamento crítico e de medrar como sociedade.